Xa está por aquí o noso seguinte e último convidado no tempo de programación local que fomos esgotando con varias propostas, bota unha hallada como sempre. Está ben, ao final do día ou cando un teña tempo entrar na páxina web e nas redes sociales de Radio Líder Santiago para botar unha ollada de que acontece, que ocurre, que pasou tanto na nosa emisora como na nosa capital e na nosa contorna. Precisamente o alcalde de Padrón que nos visita hoxe novamente, Anxo Arca. Anxo, moi bo día. Moi bo día, Álvaro. Bueno, Anxo Rei Arca. Sí. Pero Anxo Arca. Benvido a este estudio e imos comenzar a falar de distintos asuntos os que dé tempo, pero temos que facer balance das festas da Pascua desta edición que encheron novamente Padrón de milleiros e milleiros, non sei se hai cifras, non sei que supoño que balance positivo que se fai, transcurriu todo con serenidade e con sentidiño. Sí, dende logo as festas da Pascua deste ano creo que é unha evidencia que foron moi ben. Tivemos unha afluencia de visitantes, creo que non se veu unha afluencia así dende aí moitísimos anos, e o mellor de todo é que todo puido transcurrir de bo xeito, onde todo o mundo poido pasalo ben. Certo, se nos quedou pequeno o pobo para tantos visitantes, non? Creo que toda a programación que preparamos dentro do Concello, e aquí teño que destacar o papel, por suposto, da Concelleira de Festexos, Xus Campos, creo que foi moi axeitado e moi ben acollido pola cidadanía, e, por tanto, pues, nos estamos contentísimos de que todo o mundo puidera traballar, non? Lo decíamos naquel programa que fixemos desde Padrón. A Pascua tamén ten unha vertente económica importante, sobre todo para a hostelería, restauración, sector hoteleiro, e creo que todas as expectativas foron por riba do que esperábamos, non? Así que estamos moi satisfeitos. Hai cifra de Policía Local? Varalla algunha cifra de... Non temos cifras precisas, pero creo que se puido ver, sobre todo nas actuacións e a afluencia en outras actividades como a Feira Cabalar, que o pobo estaba cheo dende a mañán ata a noite. E isto se resolveu, ademais, sin ningún incidente relevante, máis que, bueno, creo que houve un acto de vandalismo que nos romperon as portas dun pabellón, pero do que son danos persoais non houve ningún tipo de problema a ese respecto. Boa nova, nova línea que viñeron pola hora canaria, alcalde. Parece ser, non? Ese foi o detalle desta Pascua. Creo que tamén, bueno, disculpar tamén esa demora. Creo que son rapazas que están comezando, que teñen todavía aínda algunhas cousiñas que aprender e que precisar, están saindo agora de Canarias, por tanto tamén hai que ter pois un poquinho de comprensión a ese respecto. Creo que estiveron tamén no San Marcos en Noia e non houve ningún problema. Elas están aprendendo, son moi xóvenes e, por tanto, bueno, eu agradecerlle que fixeran disfrutar a todo o público que estaba ali, a pesar desa demora, pero creo que dali non se foi ninguén. Ali estaba cheo e todo o mundo puido estar desfrutando, non? Referente a nivel festas, as festas da Pascua de Padrón, Galicia é moi grande, pero na nosa área de influencia, esas comarcas que teñen que abrangue Radio Líder Santiago, sen lugar a dúbidas. Eu creo que sí, que somos un referente a ese respecto, sobre todo pola diversidade. Creo que a calidade das actuacións é evidente. Tivemos as mellores orquestras, tivemos a oportunidade de expoñerlle a cidadanía tamén o mellor da música do país, con xente tamén moi xoven como Novelouro, tamén algo que trouxemos de fora como Nova Línea, porque queremos que sean equilibradas, pero temos a Feira Cabalar, temos digamos o que ten que ver ca tradición relixiosa, cas procesións que tamén están tendo un gran impulso, e creo que precisamente ese equilibrio e esa diversidade fan das festas de Pascua un referente en toda Galicia. E ademais, se nos acompaña o tempo como foi este ano, pois todo o mundo quere estar en Padrón. Non choveu? Non choveu. É algo que aínda... Non se lembraba unha pascuilla en Padrón sen mínimo un día de chuvia importante. Orballou algo típico, pero non... É difícil a estas alturas do ano que saian tantos días, porque son 3 fins de semana seguidos. Por eso. Dende Venres de Dores ata Domingo de Pascuilla. Claro, é difícil que saíra así, pero saiu. E isto é algo importante, porque que se chove a xente xa non se anima a sair da casa. Non podes ter a mellor programación do mundo, que se o tempo non te acompaña un pouco, pois finalmente a xente non sai. Eso entendo. E tivemos carpas, sempre temos unha previsión polo que poida pasar, pois xa temos moita experiencia en Pascuas que é bastante frecuente que chova,
pero desta Pascua foi extraordinario e se xuntaron moitos factores. O tempo foi un deles, a boa programación, e creo que bueno, pois o traballo que levamos facendo estes últimos 3 anos dentro do Concello de Padrón por potenciar o nome do noso pobo, mellorar os nosos espazos públicos, creo que a proxección pública que está tendo o Padrón que lle estamos dando, pois fai que a xente queira estar, e creo que Padrón pois está de moda e isto se vai notando, non? Nunca yo pregunto, pero penso que está ben trasladar especialmente os veciños e veciñas de Padrón, o interior do propio consistorio, non? Isto vai con cartos, vai cun orzamento. Cal é a situación que ten Padrón? Pódense facer cousas, traballos? Sen dúbida, a situación orzamentaria de Padrón é moi boa. Nós temos unha situación económica moi boa. E iso se pode ver, pois mira, precisamente este lunes tivemos a Comisión Especial de Contas, onde presentamos a conta xeral, pechando, digamos, a anualidade 2025, e che podo decir algúns datos, non? O resultado do orzamento 2025, o peche, son 336.000 euros en positivo. Temos un remanente de tesourería que supera os 4 millóns de euros, concretamente 4.066.000 euros, cúmprese co obxectivo de estabilidade orzamentaria, temos un período medio de pagamento a proveedores de 1,4 días, quero decir que iso é algo moi bo. Isto dende que, digamos, dende que as facturas van á Xunta de Goberno ata que se efectúa o pago, O sea, facemos o día seguinte, como máximo 2 días despois. Por tanto, estamos cumprindo con todo o que se espera. E, claro, a cidadanía dirá, pero, a ver, se o Partido Popular está continuamente dicindo que gastamos moito, que derrochamos, que perdemos subvencións, non, mire, pois a fantasía do Partido Popular vai por un lado, pero a realidade das contas vai por outro. E o certo é que, aínda tendo aprobado o Pleno gastos que estaban fora de orzamento, como a reforma do Centro de Saúde, a que nós queríamos que afrontase o 100% a Xunta de Galicia, bueno, pois o BNG e o Partido Popular se uniron para que a reforma do Centro de Saúde pagara 50% o Concello e 50% a Xunta. Eso era un gasto que non estaba no orzamento. Aínda así, conseguimos cadrar e pechar en positivo a conta do ano pasado. Incluso con gastos imprevistos, baixo o meu punto de vista, é unha cuestión bastante irresponsable por parte da oposición. Nós creemos que o Centro de Saúde tiña que ser asumido o 100% pola Xunta de Galicia, pero, bueno, aínda tendo eses 135.000, me parece, 135.000 euros de gastos imprevistos non computados no orzamento do exercicio anterior, as contas resisten. Entón, claro, por que conseguimos facer máis cousas, ter máis obras, facer mellores, ter unha actividade cultural mellor, facer mellores festas, e aínda así pois as contas están ben? Pois porque sabemos gestionar mellor, que esta é a cuestión. Falando de obras, falando o Centro de Saúde, xa está iniciadas as obras, a Escola Infantil tamén. Non, o Centro de Saúde non están iniciadas as obras. A Xunta enviou o convenio para asinar, porque vamos a financialo o 50% como resultado desa sesión plenaria, pero nós introducimos unha modificación nesa proposta que les facían e fundamentalmente que redactasen o proxecto e que licitara a Xunta e que, finalizadas as obras, o Centro de Saúde pasase a ser de titularidade da Xunta. Non o queren aceptar, de momento. Pero vamos a continuar insistindo niso. A lo menos en que, cando finalicen as obras, o Centro de Saúde pase a ser de titularidade da Xunta, porque o Concello non ten para competencia. Futuras intervencións Eso é. Entón, estamos aínda con esa negociación para asinar o convenio. Certo que a Escola Infantil Municipal, por exemplo, está en obra. Está en obra e vai, quizás por diante dos prazos establecidos, vai a un moi bo ritmo. Temos en obra tamén a Rúa Pérsico, para reemplazar todo o que son canalizacións de abastecemento e de saneamento, que daba moitos problemas de cortes de auga, porque as tubaxes eran moi vellas, non? E entón pois daba problema de atascos continuos ou de cortes por rotura no caso do abastecemento, e tamén se vai a arranxar o pavimento desa rúa. E ademais tamén pois, vimos de anunciar pois, a mellora da Nacional 550, é algo que transmiteu o delegado do Goberno e que pois ven a cumprir con Padrón unha demanda histórica, non? Sobre todo cos veciños da Ponte, que van a ter por fin unha urbanización das marxes da Nacional 550 dende o Padrón casco urbano ata a Ponte de Pontecesures, por fin, despois de ser sometidos a un proceso de expropiación rapidísimo, logo quedou en nada e aquela zona se quedou francamente pois fea. Entón, pois,
por fin, agora sí, xa... Máis integrado, máis unido, tanto por beirarrúas como por carril bici. Efectivamente. E zonas verdes. Zonas verdes tamén. Claro, queda integrado, non? Esa era unha recta que ten tránsito, pero que non ten seguridade. E aí habita xente, non? Xente que, como digo, foi sometido a un proceso de expropiación, cando aquela proposta de 4 carrís, que finalmente quedou en nada, que contaba con moita oposición por parte da cidadanía padronesa, pois se quedou así. Non? E agora, por fin, hai orzamento, hai proxecto e se vai a executar. E a máis diso, a Nacional 550, agora a principios deste próximo mes, pois tamén vai haber moitas melloras, 600.000, prácticamente un orzamento de 600.000 euros para melloras do pavimento, que tamén está moi tocado, sobre todo despois deste inverno tan duro que tivemos. Sendo así previsores e demais, esas obras da Nacional 550 poderían comenzar en breve, un curto prazo... Que tempos temos así de licitacións e demais? A ver, ten que pasar un período de exposición pública, que eso se fará previsiblemente este ano, entón a expectativa e o que dende o Concello insistimos moito en que poidan as obras poidan empezar a finales deste ano ou principios do ano que ven. Despois non sei agora o período de execución que terá, pero canto antes, porque é unha demanda histórica, como digo, que a xente da Ponte se merece ter un entorno, por fin, habitable. É perigoso. Sí, que esa ruta é perigosa, moi perigosa. Sí, e ademais agora algúns peregrinos, por exemplo, supoño que por acortar, tamén van por aí. De feito, vamos a instalar sinais que digan, por favor, volvan ao camiño original, que é seguro e non veñan andando pola... Aparte, por aí pasan vehículos pesados. Sí, pasa toda clase de vehículos porque o paso que hai para ir a Pontecesures, claro. O linde coa provincia de Pontevedra. Que outras licitacións poderían seguir adiante no que resta de legislatura, vamos, porque están aí as eleccións a un ano e pouco? Sí, a ver, nós non pensamos tanto no horizonte das eleccións, sino na necesidade que vamos tendo. Entón, agora vai a sair unha licitación de unhas 10 obras que teñen que ver, moitas delas, ca mellora do pavimento das vías municipais, que se encontran, pois, que realmente teñen necesidade, e como digo, despois deste inverno se deterioraron aínda máis. Por tanto, moitas destas actuacións van a ser pavimentacións en pistas e en estradas de todas as parroquias, e quero destacar pois dúas que van a ser pois realmente visuais e que recuperan un espacio e poñen en valor espacios que hasta agora pois se atopaban pois, en fin, nun estado moi básico de mantemento, non? Como son a reforma do campo da Barca, ali se celebra a Feira Cabral, por exemplo, na Pascua, non? Pero claro, despois o resto de ano... unha actuación tamén. Claro, o resto do ano non deixa de ser unha explanada sen pavimentar, sin nada. Os coches, non? É unha especie de aparcadoiro... Claro, entón, aí hai un campo, aí hai un parque infantil que xa se atopa bastante esgotado, se reforma e se amplía ese parque infantil, se fai toda a mellora ambiental, cas zonas xardinadas e con todas as árbores que está prevista, se fai un skatepark, que vai ser o primeiro que teña Padrón. Hai pouco rematamos, o ano pasado, fixemos o Pump Track, que está tendo un éxito importante. Chegan boas noticias de receptividade da xente. Claro, ese está no Paseo da Constitución, na área das confluencias do río Sareulla. Aí irá un skatepark. No skatepark sería na Barca, na parte máis ao fondo. E tamén un parque de calistenia e logo outra zona de esparcimento, etc. Entón, de tal maneira que toda parte do campo da Barca que está máis que se achega máis ao río vai estar urbanizada, vai ser unha zona de estar, vai ser un parque no que poidamos, no que xente de Padrón poida desfrutar e que tamén pois a xuventude dispoña de un novo espacio para poder pues para poder estar eles, quer decir, eso é algo que Padrón necesita, non? Espacios pensados sobre todo para a xuventude. Hasta agora temos o skatepark, pero non se tiñan uns espacios que vayan en liña cas súas demandas, e nós tamén queremos telos en conta. E outra actuación pois é a Escola de Música. Vos vedes que estamos facendo unha actuación na zona da Azucreira, na entrada de Padrón, dende Santiago. Se fixeron as sendas, se fixo a mellora ambiental con todas as árbores. Agora se están retirando todas as pedras e se vai a sementar todo o que é a zona de herba, cunha mestura de, se non recordo mal, de trébol, de grama e de céspede, vale? E tamén estamos tratando
coa Asociación de Memoria Democrática do Barbanza, pois un itinerario didáctico que nos permita poñer en valor o que ali houbo, que foi un campo de concentración, o que pasou ali, entón que ese parque sirva Museo tamén... aberto, unha especie de visita. Non? Claro, non se conserva nada do que foi a antiga fábrica de azucreira, e nin do campo de concentración, pero que se sepa que nesa zona existeu, non? Toda esa zona da azucreira é unha unidade de actuación que nos estamos, de feito, veño agora de reunirme cos propietarios, porque queremos avanzar precisamente para que se urbanice, e terá unha zona comercial, terá zona residencial, equipamentos, efectivamente, non? É algo que nos preocupa, porque sabes que a vivenda agora mesmo é unha problemática que temos todos os concellos e queremos desenvolver. Tamén, Padrón. Claro, pero no que se refire ao parque da Azucreira, que nos esperamos que poida levar un nome tamén que recorde que é un lugar de memoria, pois Parque da Memoria Democrática, veremos a ver. Estamos, como digo, traballando coa Asociación de Memoria Democrática, da Memoria Histórica do Barbanza, e esa casa que está ali pois será a nova escola de música. Isto se vai a licitar tamén en breve, e, por tanto, ese parque terá moita máis vida da que ten agora, non? E será unha zona de esparcimento e unha zona verde importante dentro do que é o desenvolvemento desa zona de actuación. Antes de abordar outros temas que teño por aquí, acaba de pasar pola miña mente, mellorouse algo despois dese aviso, recomendación ao sentido común dos mercados do lixo, de recoller cada un o seu, avanzouse algo... Sí, o mercado dominical estamos vendo que cada vez hai menos residuos depositados. Agora continúa, pero chegaron aquí reaccións de algúns dos que van o domingo ali a vender as súas cousas preocupados polo mal de poucos que tiveran que pagar todos, non? Que foi unha mensaxe que puido quedar tamén no imaginario popular, pero mellorouse nese sentido, sí, non? Sí, é certo que se mellorou e eu continuo facendo ese chamamento a coidar do noso espazo, porque, en fin, un non pode ensuciar o lugar onde traballa, o lugar onde vive. Padrón a nivel de mercado dos máis importantes, se non o máis importante de Galicia. Aquí todo o mundo sabe que en Padrón ten unha oportunidade para ganarse a vida desde o punto de vista das persoas que acuden ao mercado. Entón, pois creo que o mínimo que se pode requerir é que cada un vai agardando os seus residuos das ventas que vai facendo e despois os deposite nun contenedor. Quedan uns minutos máis, que vaya mellorando a situación ata revertir. Entendo que iso de lixo cero debe ser moi complicado, porque sempre hai algo que voa e demais, pero bueno, que vaya por ese... que vaya conducido por aí. O Concello de Padrón anunciou que vai acudir á xustiza por diferentes actos que teñen que ver co que algúns entenden como liberdade de expresión e outros entenden como un posible delito. Esa denuncia sigue adiante, esa denuncia vai contra perfís concretos. Que nos pode dicir? Sí, algo máis que non coñezamos. Nos temos as capturas de pantalla deses comentarios que se fixeron e dos perfiles dos que proceden. Un par de perfiles que eran os que máis fomentaban ou dos que máis se publicaban ese tipo de mensaxes de odio foron eliminados. As persoas? Os perfis, sí, había un perfil que era Padrón afúndese e outro era acabouse a festa Padrón. Sobre todo este último, sí, desapareceron. Tamén tiñan... Despois de presentarse a denuncia? Non, co anuncio de presentarse a denuncia, despois creo que tamén fixeron uns comentarios a Radio Líder e a ti mesmo. Entón, eu creo que tamén viron a que a presión era moita e que a xente non quere ese nivel de confrontación. O sea, quer dizer, se pode cuestionar e evidentemente as persoas que estamos en gobernos pues, obviamente que non facemos todo ben e que os municipios teñen carencias que hai que, e iso se pode poñer sobre a mesa. Agora ben, facelo co insulto ou cuestionar o papel de nai dunha concelleira por ser concelleira, cousas así. O sea, no ano 2026 é que non ven a que. O sea, que ademais deixan as claras pois unha intención de danar no persoal e un trasfondo claramente machista. Non hai máis que decirlo. É dicir, eu os ataques que eu recibo, bueno, vale, son o alcalde, tamén teño familia e non gusta. Agora ben, cando atacan o teu equipo, pois doi moito, quero decir, porque son persoas que eu convencín
para que formaran parte deste proxecto e que en ningún momento nos esperamos que tuviéramos que enfrontar pues, unha situación casi de acoso e sobre todo de cando se meten xa no ámbito tan persoal, ¿no? A presión é tal que valorouse algunha renuncia por parte do equipo de goberno actual ou non chegou a tal? No, en ningún momento, porque, mire, si algo ten este goberno é que ten unha capacidade de resistencia brutal. E acabamos de ver que, bueno, pues unha concelleira está pasando por uns problemas de saúde moi importantes, e é difícil tela quieta, é dicir, porque este equipo é un equipo moi traballador e como xe digo, está composto por mulleres, fundamentalmente por mulleres, só somos 2 homes, pero que teñen unha capacidade de traballo e unha capacidade de resistencia e de resiliencia que é brutal. E é o que Padrón necesita, e que precisamente se estamos sacando adiante tantos proxectos, se estamos conseguindo que Padrón avance a este ritmo, é porque a nós non nos vai a deter ninguén por moito que nos insulte. E iso o sea, deixa en evidencia a quen fai o insulto. O Concello de Padrón, o Goberno de Padrón non necesita insultar a ninguén, só necesita traballar. E é o que estamos facendo. Gustaríalle repetir o equipo de cara a maio de 2027? Por suposto que sí, e ampliálo, dende logo. E ampliálo. Ese é o obxectivo, non? E vostede encabezando esa lista? Pois o PSDG-PSOE en Padrón? Si a militancia así o determina, eu sí que o propoñerei, eu me topo cómodo, teño forza, quedan moitos proxectos por poñer en práctica, quedan cousas que están iniciadas e aínda necesitan ter máis percorrido. Creo que este goberno está sendo moi positivo para Padrón. Como che digo, Padrón é un pobo que cada vez está máis de moda, que se ve que todo o mundo quere estar en Padrón e temos moito por facer aínda, así que eu con gran ilusión e 2 ou 3 energúmenos en redes sociais non van a deter o goberno de progreso de Padrón. Cal é o seguinte evento ou acto que pasa por Padrón estes días? Seguramente que algo hai. Bueno, o de 12, hoxe se anunciou que vai haber unha proposta especial para o eclipse do 12 de agosto, sí. Propostas a nivel turístico de promoción 40, non sei cantas ao longo do ano, pero que pasa así de forma inminente? Porque algo vai haber, non sei sí. Que, pero a ver. Mira, bueno, se me esqueceu decir que finalizamos as obras de mellora do campo de fútbol de Estramundi, o campo do Sar, que se renovou completamente toda a superficie. Sí, e este domingo pues, se vai a facer un acto por parte do clube precisamente para poñer en valor e para presentar xa o campo. Quedaba por dicir. Sí, eran uns 350.000 euros de inversión que veñen depois da Deputación da Coruña e que fan xa do campo do Sar, que é un equipo, un club que ten moitos equipos pois que teñen instalacións de moita calidade. Vale. E como evento, pois decirche, temos a terceira etapa da Volta Femenina vai Carrefour. Agora estes días? O día 5 de maio. Ve como había algo? Claro, o día 5 de maio, Volta Femenina, día 6 de maio, festivo local San Xoán do Raio, no que tamén teremos a festa dos maiores, a festa da terceira idade, e, por tanto, é que Padrón non para. En Padrón sempre hai algo que facer. Así que todo o mundo invitado a asistir a este inicio da terceira etapa da Volta Femenina vai Carrefour e, dende logo, pues, tamén a desfrutar pues, de San Xoán do Raio. Os que traballan en Padrón e os que somos de Padrón teremos festivo, os que non, pues, o sinto por vos. Bueno, pues nada, esperaremos a ascensión para celebrar algún festivo. Bueno, este venres o Día do Traballador. Graciñas, alcalde de Padrón, por vir ata aquí. Moitas grazas a vos por recibirme. Grazas, Anxo.